Co obxectivo de dar a coñecer as instalacións do coworking non só na Pobra, senón en toda a comarca, o Concello organizou unha xornada de portas abertas. E convertir un pouco este o espazo de coworking da Pobra nun punto de referencia para o emprendemento comarcal. Vale, principalmente falamos do concello, pero a idea é que calquera persoa dos concellos da comarca se podan achegar pensando en emprender aquí, neste concello. Como comentaba, non só se trata de coñecer as instalacións, senón tamén de poder solicitar unha cita, porque esta asistencia técnica é unha asistencia técnica anual. Ese día 10 xa temos concertadas algunhas citas, algunhas titorías, para valorar un pouco o estado de madurez e as necesidades que teñen as persoas que agora mesmo están facendo uso do espazo, que son os coworkers. Pero tamén temos algunha cita con, en concreto, cunha rapaza que tamén ten unha idea de emprendemento, ela non está no coworking, pero é susceptible de entrar a formar parte do espazo. As instalacións poderán visitarse este xoves en horario de 10 a 2 e de 4:30 a 6:30. Durante a visita poderá solicitarse cita para asistencia técnica e resolveránse todas aquelas dúbidas relacionadas co funcionamento do centro.